Ourense Film Festival deu a coñecer esta mañá a súa programación completa e presentou o seu catálogo en público. Como novidade nesta edición, presentouse o bono 10 para aqueles espectadores que marquen polo menos 10 entradas para algunha das proxeccións de pago da sección oficial internacional, sección oficial Panorama Galicia e inédito en Ourense, SOS Argentina. Completar as 10 casillas, isto se transforma nunha entrada, vale? Esta entrada vai a dar dereito o día 10 de outubro a un pase especial de unha película sorpresa no Teatro Principal, que vai a ser unha preestrea onde desvelamos si vai ser nacional ou europea, pero vai a poder verse un filme con moita antelación antes de que chegue o 2026. É unha forma de premiar pola nosa banda pois a toda esa xente que vai a participar e vai a aportar o seu grau de area con esta edición. Co cual, pois é un agarimo que facemos para que se sintan especiais, porque para nós esa xente é especial. Despois do aviso, fixo un breve repaso polas diferentes seccións do festival, como Cine Familiar ou Made in Ou. Tamén falou brevemente do Oufescola, Faíscas ou da sección oficial Curtametraxes, na que se recibiron máis de 900 obras, o que fixo complicada a escolla das 22 que entraron. O asesor de programación falou de outras seccións como Amal en Ruta ou Colleita. Ahora vamos a realizar ese ciclo de cinco películas de cine árabe que están coproducidas en la mayoría por países europeos, pero hay tres que son de coproducción palestina. Hay de Qatar, de Jordania y de Arabia Saudí, bueno, un espectro amplio donde vamos a poder ver un poco la situación de este cine y la situación de las sociedades que tocan en esas películas. Después tenemos el ciclo Colleita, que es novedad este año, y en el que pretendemos recuperar trabajos de aquella gente relacionada con el festival, que es la sección oficial Panorama Galicia. Es el tercer año de esta sección y este año tiene una cosa que consideramos muy importante, que es que va a tener voto del público. Es decir, se va a premiar, como se hace en la edición internacional, se va a premiar el público, va a premiar las películas. Na quenda de Alberto González, programador do OUF, ademais de facer un repaso polas xa presentadas a Garimo e Xeración OUF, anunciou por completo o listado de películas que formarán parte da sección oficial internacional da 30 edición. Es un ciclo que inauguramos, en realidad no, es un ciclo específico para esta 30 edición, es Xeración OUF, en el que vamos a celebrar, volviendo a visitar, siete calpurnias a la mejor película que en estos 30 años han ganado aquí. De esas siete, hay algunas que ya son clásicos, como Vías Cruzadas o como Tren de Sombras, otras de cine español como Techo y Comida, que ganó en 2015, y Muck, que fue una película polaca que encantó a todo el mundo, que ganó la Calpurnia Mejor Película y estuvo a punto de ganar el premio del público. Y después os recomiendo también especialmente una película que es la que ganó en 2020, que es la Calpurnia a la película Entre Nosotras, una película francesa que empezó su recorrido en España aquí. Con nosotros era el único DCP que existía en Europa, nos llegó a César y a mí sin subtitular, hubo que, llegamos en último instante con esa película, éramos los únicos que la teníamos y de aquí ganó la Calpurnia, ganó Mejor Interpretación, ganó en los premios César, Mejor Dirección Novel, estuvo nominada a los Globos de Oro, siendo una ópera prima, que es muy complicado llegar tan lejos con una ópera prima, y representó a Francia en los Oscar. O vicepresidente segundo da entidade ourensá explicou que para eles é vital a importancia da cultura como elemento dinamizador, que foi polo que a Deputación de Ourense entrou a recuperar este festival. Estamos nunha edición que ten todos os ingredientes para ser un éxito. Ten, pois, sobre todo o que o espectador espera, non? Estreas, actividades paralelas non puramente o que é estrictamente o que é proxección de cine, pero como non, e sobre todo e principalmente moito cine, cine de calidade, cine internacional, cine nacional, cine ourensán, en definitiva, todo o que busca o espectador dun festival destas características. Eu creo. Entre as moitas novidades destacan novas seccións como Colleita, Xeración Oufo ou Agarimo, a residencia audiovisual para creadores mozos Faíscas ou o redeseño da Calpurnia polo escultor Manuel Buciños.